vacation every single day, cause I love my occupation. Pois estamos outra tarde máis de directos. Como a sempre, agradecer mil a toda a xente, pois iso, que segue os directos cada día ou cando pode. E nada, hoxe, igual que onte, veo unha persoa que se dedica, pois, a combatir directamente a pandemia que estamos padecendo todas e todos. E hoxe, creía que tamén era necesario traer outra voz que combate un... Ainda se pode dicir máis corpo a corpo todo o que está acontecendo. Están vendo unha realidade moi dura. Así que imos contactar xa con Hugo. Que se non me engaño, está na Coruña. Onde chamamos? Hola. Hola, que tal? Moi boas tardes. Que tal? Boas tardes. Como vai o confinamento? Bueno, o confinamento noso é un poquinho peculiar das enfermeiras, pero bueno, vámolo levando. Que tal ti? Eu, bueno, no, estou pechado tamén entre aspas, pero bueno, estáse dando máis duro psicolóxicamente que físicamente. Para presentarte, ti eres enfermeiro no servizo de farmacia, se non me engano, do Chuco. Efectivamente, no servicio de farmacia do Hospital da Coruña. Que nos podes contar do teu día a día nestes momentos que está acontecendo no hospital? Bueno, nestes momentos, no momento actual, afortunadamente, na Coruña, e creo que en xeral en Galicia, en España, está disminuindo un poquinho a carga de traballo. Pero ata hai nada, no servizo de farmacia, aínda que é verdade que non, aínda que tides corpo a corpo, efectivamente, as enfermeiras, somos de pelexar moi, moi corpo a corpo con este tipo de cousas. Neste momento actual, o que facíamos, non sei, dentro desta metáfora da guerra, que non é que se esa a miña favorita, pero bueno, que ao final é inevitable comentarlo, pois no servizo de farmacia estábamos preparando munición a tope para a infantería das plantas. Neste momento, sobre todo, afortunadamente, o que máis estamos facendo, pois, sedacións para as unidades de cuidados intensivos, que ata agora se preparaban ali, pero evidentemente aumentar a carga de traballo, pois xa as enviamos feitas, e efectivamente notamos que houve dúas semanas aí atrás que non tiñamos, o sea, teníamos que facer horas extras, contratacións de novo persoal, pero afortunadamente eso está disminuindo poquinho a pouco, así que tocamos madeira, pero parece que vai un poquinho mellor. Claro, ti estás aquí para dar voz ás enfermeiras e enfermeiros que estás traballando no hospital día a día, pero tamén como un pouco voceiro dun colectivo que existe, que hai xente que o coñece, pero outra xente non, que hai enfermeiras en loita. Que reivindicades dende ese colectivo? Pois mira, o que reivindicamos principalmente é unha maior estabilidade das plantillas de enfermeiras dos Sergas, porque efectivamente somos conscientes de que ten que haber un porcentaxe de eventualidade para cubrir as vacacións, os días, pero sí que tamén sabemos, cada vez facemos máis estudios de campo, porque o Sergas non nos quere dar datos, facemos máis estudios de campo, sabemos que se poden crear moitas máis plazas, sabemos que se poden crear moitas máis interinidades, simplemente que por motivos que se nos escapan, ou non tanto, pois prefiren tirar de enfermeiras eventuais, porque así cada día estamos nun sitio. Evidentemente, cos recortes que houve nos últimos anos, non só na Galiza, senón en España en xeral, ese perfil de enfermeira eventual é o máis abundante prácticamente no hospital, e que chega a moitas unidades a superar o 50%. Hai outras que son, pois, como consultas externas, unha atención primaria, onde todavía hai máis persoal fixo, pero hai moitísimas unidades onde hai persoal eventual. E non sabemos que isto se pode corrixir. Evidentemente, non na súa totalidade, insisto. Non queremos nin que nos regalen plazas, nin nada. Queremos que se convoquen as oposicións, as plazas de oposición que son necesarias, que se foron perdendo nestes anos desde que se fixo a famosa taxa de reposición, coa cual non se cubren todas as plazas, pois queremos que se cubran esas e, evidentemente, que se formen outras novas. Non queremos que nos regalen nada, pero que sí que haxa oportunidades para estabilizar o emprego que agora mesmo non as hai. Vou intentar clarificar para a xente que non está vendo. Dime, se me equivoco, porque a mí me podo equivocar,
Pero o que está acontecendo é que hai moitas persoas, que neste caso son enfermeiras e enfermeiros, que os chaman cando o Sergas os necesita para que vayan traballar ao mellor o día seguinte dende que o chaman e teñen que iso, abandonar un pouco a súa vida para cando chaman. E se os rexeitan, se non me engano, perden todos os postos que estuveron conseguindo, todos os beneficios de ir subindo nesa lista, non? Exactamente, ese é o tema. As enfermeiras eventuais, como calquer persoal eventual da administración pública, solo que co agravante de que cada día vamos a un lugar distinto, estamos pendientes sempre do teléfono, sempre dunha chamada que non só pode ser para o día seguinte, pode ser para ese mismo día incluso, e que, como ben di, se rexeitamos esa chamada, pode acontecer que nos suspendan un ano ao final da lista ou incluso, se eso se repite, definitivamente sin poder, digamos, volver a traballar para o Servizo Público de Saúde. Insisto, entendemos que parte do persoal pode ter que funcionar así, pero a planificación deixa moito que desexar. E o que queremos é que, por un lado, se planifique mellor e, por outro lado, non haxa miles e miles de enfermeiras nesta situación, porque, de feito, hai 11 meses, no 12 de maio de 2019, cando empezou un pouquinho este movimento, se convocaron as oposicións ás que nos presentamos 8.000 enfermeiras. O sea, 8.000 son moitísimas, moitísimas compañeiras que están cubrindo plazas estruturais, estamos cubrindo plazas estruturais. E esas plazas que ser cubertas, pois se non con unha praza, desde logo con unha eternidade, pero non se fai. Eso é o que reclamamos, un poquinho máis de estabilidade para un número maior de compañeiras. É que a xente que nos estea escoitando agora mesmo que se poña no voso papel de que iso, sodes profesionais que non tedes unha estabilidade e que hoxe vos chaman para traballar, mañá non, mañá tens que ir a outro lado, despois a outro. Iso Efectivamente, eso é. incide por un lado a conciliación familiar, por suposto que tanto nos gusta falar dela, do aumento da natalidade, pero é imposible planear nada, xa non a longo prazo, nin a medio prazo, é imposible planear de hoxe para mañán ou para este fin de semana que teño a boda do meu mellor amigo ou do meu irmán, esas cousas non as impide planear. E despois pasa outra cousa, estes contratos de un día que moitas veces se poderían solventar con contratos de semanas, polo menos, estes contratos dun día, o que fan é que eu un día vou traballar a unha unidade, outro día vou traballar a outra unidade. Nós estamos perfectamente capacitadas pola formación que temos, somos das enfermeiras mellor formadas de Europa e do mundo, temos a capacidade para traballar neses lugares. Pero, igual que o mellor arquitecto do mundo, se cada día vai a un estudio de arquitectura diferente, ten que buscar onde está o bolígrafo, onde está o lápiz, onde está o compás, e perde media mañá niso, se nós cada día vamos a un sitio distinto, por moita capacidade que teñamos, evidentemente non podemos optimizar o noso traballo que si sí estamos capacitadas para facer, que ese é un dos principales problemas que llevemos a esta maneira de elevar a eventualidade. Insisto, isto ten que existir, pero cada día nun sitio ou traballar durante a semana e quedar sin contrato o fin de semana ou peor, que chegue un contrato noutro outro sitio, peor, entre comillas, me refiro. Traballar nun centro de saúde de luns a venres, ir 2 días a neumoloxía, por exemplo, sábado e domingo, e volver a traballar no mesmo centro de saúde no que estuvese traballando a semana anterior, coa consecuencia perde de días libres, etc. Entonces, ese tipo de cousas que entendemos que hai non se están facendo da maneira que nos gustaría. Basicamente, eso a principal reclamación que temos. Insisto, non pedimos nin máis cartos, nin que nos regalen plazas, por supostísimo que non, pero que a política de contratación sexa un poquinho mellor. Como comentan aí, cobertura a media xornada, cando ti estás cubrindo unha quenda completa dun centro de saúde, ese tipo de cousas que non consideramos primeiro para nós como traballadores, pero por suposto para os usuarios da sanidade, si que teñen que ir a un horario concreto, cada día teñen un enfermeiro que os atende, eso evidentemente non axuda a que a atención sexa todo o que nos quereríamos. É que non só é perxudicial para vos, iso, rompendo unha estabilidade de vida laboral, senón para os propios usuarios e usuarias do Servicio Galego de Saúde. E claro, se vos tedes a dificultade de chegar a un sitio novo cada día, o traballo pois non é tan rendible como podría ser cun contrato normal. Exactamente, é que os propios pacientes, sobre todo, onde máis evidente é no centro de saúde, porque evidentemente na atención primaria se establece unha relación moi próxima,
dos pacientes, especialmente dos pacientes crónicos que acuden todos os días, co seu médico e ca súa enfermeira. Se eles mesmos dicen, ah, outro enfermeiro novo ou outra compañeira nova, pois a túa compañeira me facía as curas así, etc. Xa non se trata de como facelo, porque evidentemente temos uns protocolos, insisto, a preparación está aí, pero claro, neste centro de saúde, onde teña a compañeira que guardado estas cousas? E moitas veces son os propios pacientes o que te comentan, no, naquel caixón dalí, é onde ten os parches para as curas, ou me parece que está ali, ou lo acabas preguntando ao médico, ao personal administrativo, etc. Entón, eso non é unha maneira. Insisto, sobre todo cando sabemos, eu podo entender que teña que ir un día, si efectivamente a persoa que está nese centro de saúde, por exemplo, que era o exemplo que estaba poniendo, pide un día nada máis. Pero cando se piden moitos días, que se cubra un ou que se cubran a media xornada, esas son as cousas que non compartimos, porque evidentemente para nós non é bon, pero para o propio paciente, para o propio usuario, é tamén unha maneira de que a súa continuidade de cuidados sexa moito máis complicada de levar. Cantas, para saber datos, cantas enfermeiras estades agora mesmo así? Nesta situación? Pois, solamente na área da Coruña, porque despois, pero bueno, aproximadamente, vamos a ver, aproximadamente as 8.000 que nos presentamos as oposicións. Non exactamente, porque no meu caso, por exemplo, teño unha internidade que por definición é persoal eventual, é dicir, calquer día, entre comidas. Non é habitual, tampouco teño que vender aquí a moto, non é habitual, pero se pode perder, non teño os dereitos dunha persoa fixa. Pero bueno, dentro de que hai xente con casi internidades ou en contrato, a mellor un pouco máis largo, pero somos 8.000 enfermeiras eventuais aproximadamente en Galicia. Solamente na área de Coruña, na lista de contratación, somos 2.200. Penso que realmente a partir do número 500, 600, sí que están xa con contratos de días deste tipo. É dicir, o mellor 1.500 solamente na área de Coruña están con ese problema que comentamos. Non é un problema illado, non é unha excepción. A excepción é ter un contrato un poquinho máis estable como que teño eu, despois de 12 anos de andar con eses contratos de días, finalmente conseguir unha, e dúas oposicións aprobadas, conseguir finalmente unha interinidade, insisto, todavía nin moito menos a praza. E moitas compañeiras, pois, les queda un largo período para facelo. É dicir, que estamos falando de que hai 8.000 familias que están cunha inestabilidade laboral no seu día a día. É dicir, 8.000 persoas son moitísimas en Galicia, porque non somos tampouco moitos. É que ese é o tema. Non solamente somos nós, por suposto, eu no meu caso non teño familiares ao meu cargo, non teño fillos tampouco, pero sí que efectivamente é un problema, pois moitas veces que a unha nai, non, que basicamente porque é un colectivo maioritariamente femenino, pois por eso poño o exemplo da nai, pois que o mellor non seu marido está traballando, ou tamén é persoal sanitario, tamén é enfermeiro, pois xa está traballando e te chaman, entes que, e con que deixas os nenos, pois deixas, lévalos con teus pais, ou tes que facer moitísimos números, insisto, porque pode ser que te chamen ás 11 da mañán para entrar a traballar ás 3 da tarde. E iso dificulta moitísimo. Sempre ten que ter pois veciños ou familiares de man para poder apañar este tipo de cousas. E xa non nos metemos no tema de ocio, iso que non é secundario. Nas enfermeiras guiámonos moito polas necesidades básicas dunha das teóricas que Virginia Henderson, a necesidade de ocio e recreación é unha necesidade básica do ser humano. Pero bueno, xa non nos metemos aí, nos metemos en cousas de xa mesmo, que fago con eno? Xa non falamos dun can ou de tal, porque bueno, ao final xa andas co chip ese funcionando, pero fundamentalmente o tema de cuidados a nenos ou a pais dependentes que te trastoca unha chamada de teléfono que tens que atender sí ou sí. Que nos estamos encantados de traballar, queremos que nos chamen, evidentemente, pero sabemos que se pode facer de outra maneira. Eu lera na prensa que fora un caso tamén bastante suado, dunha enfermeira que levaba moitísimos anos, non, enganchando contrato tras contrato, decidiu ser nai, e claro, nun estado xa de embarazo non podía ir traballar, e moveron ao final da lista. Non sei se ese caso concreto non o coñezo, pero sí que temos basicamente unha amiga moi próxima que ten tres fillos, efectivamente, nos dous primeiros túvese que dar de baixa nas listas de contratación, non a mandaron ao final da lista, pero ela non traballou durante ese período,
perdeu, lóxicamente, de cobrar os cartos durante ese tempo e tamén puntuar nas listas. Co terceiro, bueno, pois xusto coincidiu que estaba nunha reducción de xornada e puido a manter un tempo. Bueno, pero xa digo, coincide da sorte que teñas nese momento que... evidentemente, hai que buscar outras solucións. O sea, cando a maioría do persoal son do persoal eventual son compañeiras, son mulleres que están en idade reproductiva, pois evidentemente hai que buscar outras solucións que por un lado fomenten que a xente se sinta identificada cunha empresa como o Servizo Galego de Saúde, porque ao final se a empresa te trata ben, por moito que se son empresa pública, insisto, non queremos que regalen, pero lóxicamente cousas que non se lle permitirían a empresa privada, a empresa pública sí que se está a facer. Iso por un lado, e por outro lado, tamén desde a Xunta de Galicia, pero en realidad desde un montón de organismos, se insiste que hai que fomentar a natalidade, pero é moi complicado ser nai ou pai, pero fundamentalmente nai, sendo enfermeira eventual. Porque, ao mellor, no meu caso, teño 38 anos, pois atos 37 non teño un pouquinho de estabilidade, que se pode acabar, pero, bueno, vamos, efectivamente, unha eternidade un pouquinho de estabilidade. Pois son durante 12, 13 anos traballando a contratos de días, con oposicións aprobadas, xente que ten todas as oposicións aprobadas, pero por H ou por B, non puido acceder á plaza. O sea, xente métese nos 40 anos sin posibilidad de ter fillos ou ten fillos a costa da súa puntuación. Xa non falamos dos cartos, simplemente da puntuación. Entón, evidentemente, hai que buscar solucións. Eu non teño as solucións, pero sí que a este caso concreto, pero sí que evidentemente non se pode penalizar a xente por querer ser mai. Eu estou pensando como contribuinte que creo que burocráticamente é moitísimo máis custoso que vos estean chamando todos os días a que vos contraten en plan como fichas. Porque non me imagino que equipo burocrático debe haber detrás dos Sergas con milleiros de teléfonos para mirar listaxes, cadrar calendarios todos os días. É terrible. Un dos problemas é efectivamente ese, que ademais o andar chamando o día, non sempre, hai momentos como nas vacacións de verán donde se planean con un poquinho de antelación, desde non hai tanto tempo, por certo. Pero estes contratos de días, antes existía, oficiosamente existindo unha lista que se chamaba do pool, que había xente que apuntaba nesa lista, para estar disponible para esos, insisto, en teoría sigue existindo, que pasa que prácticamente non se emprega, para os descubertos de última hora. É dicir, oi, que falta unha enfermeira que se puso enferma e hai que ir a tal sitio. Ou mañán pola mañán tens que ir, ou incluso despertarche da cama, tens que ir xa. O problema é que esa lista, desde hai bastante tempo se deixou un pouco en segundo plano e ao final funcionamos todos da mesma maneira. Mira, podes ir, esa lista tiña a vantaxe de que esa xente traballase ou non traballase, tiña unha certa puntuación, pero insisto, ao final o que se eliminan todas as posibles solucións, esta xente ao final non ten tantas vantaxes, pero ten todos os inconvenientes. E ao final, o estar pendiente continuamente do teléfono para os Sergas, para o empleador, ten que ser tamén un problema, porque pode haber calquer descuberto. Se o turno está cuberto con un poquinho de antelación, insisto, salvo unha enfermedade que eso é imposible de prever, pero se nos temos que pedir os días con 15 días de antelación, eu teño que pedir os días de libre disposición con 15 días de antelación, as vacacións con 15 días de antelación, non pode ser que a maioría dos contratos, prácticamente todos os contratos, xos dean dun día para outro. E, sobre todo, poderíamos entender se dices, bueno, que vamos juntar estes días con outros desta compañeira que tamén traballa no mesmo sitio, e eso prodúcese as menos das veces. Ao final, o que se falla, cubres estes dous e outra compañeira cubre os outros dous. Volvemos ao mesmo. Entón, ti estás dous días nun sitio, despois vas a outra mañán a outro sitio, unha tarde a outro, pasas a noite en urxencias, e ao final tens que estar reciclándote todos os días que... Ademais de ser complicado para os pacientes, para non ser agotador mentalmente. Porque non, o noso traballo é un traballo que a maioría das minhas compañeiras nos encanta. Pero non poden tirar da vocación continuamente. É dicir, encanta o noso traballo, pero é un traballo. Non vale
o mantra tan famoso de que tedes vocación, efectivamente, a temos, pero eso non nos vai convertir en esclavos nin en traballadores de segunda. Nos queremos ter uns dereitos mínimos, entendendo que ten que existir eventualidade, pero neses dereitos ten que estar, por exemplo, o que falábamos da maternidade, e moitos outros que nos eliminan, e sobre todo non pode basarse en eso. Bueno, é que estou agotado mentalmente. Bueno, pero é que tes vocación, faz o que che gusta. Efectivamente, pero tamén trato con pacientes, trato con persoas. E se eu estou agotado mentalmente, non podo dar o trato adecuado. Entón, ese tipo de cosas son as que nos reivindicamos. Quería tamén preguntarche, como, medio explicaste o primeiro, como foron estas semanas dende que se decretou a emerxencia, dende que apareceu o primeiro caso de coronavirus alá? A Coruña creo que é o segundo foco máis importante despois de Vigo, se non me engano. Sí, agora mesmo o número de casos na Coruña foi bastante importante. De feito, prácticamente empezou aquí, prácticamente non, o paciente cero, aquel famoso que viñera de Madrid, efectivamente, foi aquí. As primeiras semanas foron de bastante tensión, porque incluso no meu caso, aínda que sexa un pouquiño, como decía, na segunda liña, ao final tes relación, non son na asociación, relacións de amistade con xente que traballa pois en urxencias, nas UCIs ou nas propias plantas, nos centros de atención primaria, que moitas veces están un pouco olvidados, pero deberían ser fundamentales para a xestión deste tipo de eventualidades. Pois foron semanas de tensión, foron semanas de tensión porque prácticamente mirabas todos os días ou preguntabas a todas as compañeras como van as UCIs, aguantamos, vamos, de momento se pode. Foi unhas semanas, pode decir que sobre todo a última semana de marzo, primeira de abril, eran semanas do que facías números na casa para ver si sería preciso un hospital de campaña, saber si as compañeiras iban poder, íbamos poder aguantar toda esta presión, todas estas cosas que viñan acontecendo. Pero bueno, afortunadamente, como che comentaba, foi mellorando un poquinho a cousa. Eu, polo menos, deixei de mirar todos os días os datos, simplemente cos comentarios que teño habitualmente cas compañeiras, e incluso no propio traballo que sacamos nos na farmacia, vemos que isto empeza a estar un poquinho máis controlado, pero foron semanas complicadas, porque ademais, outro dos problemas que reclamamos, pero eso xa non é cousa das eventuais, é cousa das enfermeiras, dos profesionais sanitarios, pois os temas dos equipos de protección, inquieta bastante, porque teño amigas que foron positivas en COVID. Entonces, aínda que evidentemente sabes que nunha persona nova normalmente non sucede nada, pero efectivamente te preocupas, porque ao final somos persoas, nos preocupan os nosos pacientes, por suposto nos preocupan moito os nosos amigos e os nosos familiares. Entón, son semanas complicadas, a verdade. Pero bueno, vamos aínda pouquinho a pouco, pero aínda queda moito que palear, Quería te preguntar por aí se vos sentistedes arroupadas, se tiñedes material, se vos deron os medios para poder traballar seguras, porque eu, por exemplo, estou residindo en Madrid e sei que os profesionais que iban ao hospital iban totalmente desprotegidos. A situación aquí nunca foi tan caótica como Madrid, pero non, xa, respondendo rápidamente a túa pregunta, non nos sentimos seguras. As batas de moitas veces nos queixamos porque son prácticamente plásticos, as mascarillas desde o primeiro momento estuveron moi moi escasas, as mascarillas cirúrxicas, que son as que evitan que eu contase o resto, que son as que se utilizan normalmente nos quirófanos, evidentemente de aí o seu nome, pero son basicamente para non botar nada fora, por así dicilo, desas nunca houve problema, pero as que evitan que nos contasiemos, que son as fundamentais na atención directa a pacientes con COVID, esa sí que houve escaseza. De feito, estes días existe unha polémica importante porque hai certas mascarillas que en teoría sí nos protexían, que despois se demostrou que non viñan adecuadas. Despois non tuvemos formación. Eu entendo que a min na farmacia non me deron unha formación específica para atender pacientes con COVID, pero especialmente en xeral a todas as compañeiras, pero especialmente ao persoal eventual, pois, chamaban e decía, mira, para oncoloxía.
Pero claro, ao mellor moitas destas compañeras ni siquiera sabían que a oncoloxía estaba transformada en planta COVID, porque iso se iba facendo sobre a marcha. Estás un poquinho enterada, ou tes amigas nos sindicatos, ou tal, te podes enterar desas cousas, pero senón de repente, mira, oncoloxía é planta COVID ou non? Pois sí, sí que é. Pois, e que teño que facer? Pois acho dirá a supervisora cando cheques, si é que está a supervisora, porque ao mellor vas en turno de tarde ou de noite. Son temas que esa falta de formación, esa falta de protección se notan. E incluso se notan en servizos como o meu, porque nos, as mascarillas que utilizamos para manexar as quimioterapias, que se siguen preparando, son tamén desas de protección, que evitan que eu aspire esos vapores tóxicos, e tamén temos que reutilizalas. Os pacientes que siguen acudindo ao hospital por tuberculosis ou por outras enfermedades infecciosas tamén nos hai que atender con esa protección. Nos centramos moito no COVID e é moi importante, non me entendades mal, por suposto que a xente ten que estar protexida para isto, pero ten que estar protexida para isto e para o demais. Penso que eu non me sentín protexido sin atender directamente a estes pacientes de COVID, co cual imagino que as miñas compañeiras, imagino non, o sei, pero bueno, que as miñas compañeiras se tuveron que ver un pouquiño vendidas. Agora mesmo parece que pouquiño a pouco vai chegando material, esperemos que non sexa defectuoso como estas mascarillas, pero ainda así o danos está feito. As compañeiras infectadas ou altísimo ratio de sanitarios infectados da que pensar, e xa digo, non é o momento agora de reivindicar ni de montar números, aínda que evidentemente unha cousa a seguridade sí que é algo innegociable, pero bueno, que haberá moito que falar cando todo isto pase, porque é moitas cousas que anotar, porque desde logo desde moitísimos ámbitos, Goberno Central, Xunta de Galicia, etcétera, se fixeron cousas moi mal con respecto á nosa seguridade. E éche tamén preguntar por algo que li na prensa, así tamén mo podes ti aclarar se é certo ou non, que se hai unha prensa que as enfermeiras, bueno, o profesional sanitario que estaba traballando, que se infectou por COVID, non lle renovaban, é dicir, que os mandaban ao paro completamente, non era unha baixa laboral. Houbo durante estes unha semana prácticamente, houbo dúas cousas, xa digo, nós somos un colectivo bastante reivindicativo, polos temas que che comentaba antes, pero consideramos, xa incluso antes de que estuvese o estado de alarma, xa a convocatoria de marzo, todos os días 12, facíamos unha convocatoria de reivindicación, xa cancelamos antes, non nos parecía un momento, estaba empezando un momento complicado para a sociedade, non o quixemos facer. Pero hai dúas excepcións concretas, tres, unha delas é a do material, pero este é común de toda España, me parece, pero as enfermeiras galegas hai dúas cousas que sí que non nos podemos quedar caladas. Unha delas é esa, efectivamente. Temos varias compañeiras, non direi moitas, porque tampouco conoces casos particulares, pero concretamente sei de tres casos que efectivamente tiñan un contrato que se estaba renovando todos os meses, e ademais que por lo menos nun dos casos aparecía tamén no programa informático para ser asinado informáticamente, telemáticamente, e ese contrato no momento en que esta persona non se pode incorporar porque está infectada por COVID, por traballar en primeira liña, ese contrato anulouse. Que pasou? Que evidentemente desde o colectivo de enfermeiras eventuais en loita, desde a prensa, desde algún sindicato, se empezou a facer un pouquinho de ruido e recuou o Sergas. E antonte mesmo, así un pouco na liña de eso, tamén resulta que concretamente foi na área de Santiago, que tamén saliu estes días na prensa, que a xente que tiña contrato xa firmado, xa asinado, ata o día 30 de abril, lle rescindiron o contrato, porque como se renovaba cada quincena, lle rescindiron porque xa non facía falta. Como as cousas están mellorando, ese contrato en o que estaba asinado, como empezaba o día 16 de abril, lo cancelaron. Novamente, un poquinho de ruido fixo que o Sergas recuara. Estamos convencidos de que isto é unha situación excepcional, pero ten que ser excepcional bidireccionalmente. É dicir, nós non estamos reclamando nada, estamos facendo todo o que nos mandan e máis, quedándonos horas, facendo, evidentemente, o que requiere unha situación como esta, infectándonos cando fai falta, entre comillas, cando fai falta, porque non nos dan o equipamento adecuado, pero posteriormente a intención do Sergas era rescindir os nosos contratos cando xa non somos útiles. Creo que as enfermeiras, o persoal sanitario en xeral, e non sanitario, que moitas veces nos olvidamos de celadores, administrativos, etc., non somos de usar e tirar. Entendo que non se pode tirar os cartos,
pero, por exemplo, esta xente que estuvo traballando o día 14 o día 15 con pacientes con COVID pode perfectamente estar infectada. Todos sabemos agora mesmo que ese virus se pode arrastrar uns cuantos días. Entón, de repente, lle sacan o contrato dos demais días. É dicir, infectado na túa casa e sen contrato. Pois parece ser que é un error puntual, pero estamos un poquinho cansados dos errores puntuais dos Sergas, porque realmente ao final o que teñen son acertos puntuais en vez de errores puntuais. Acertan de vez en cando, porque incluso un reloxio que está roto marca ahora ben dúas veces ao día. Pois neste caso igual, un error puntual aquí, outro error puntual alá, casos puntuais, non consideramos que merezamos iso. Insisto, non queremos ni máis diñeiro ni nada peculiar, pero estamos aí. Nos aplauden a xoito, eu son o primeiro que aplaude, me parece magnífico, tanto a nós como a outros profesionais que están dando callo neste momento, pero claro, a hora dos feitos sí que costa un poquinho máis. E éche te preguntar por aí esa liña. Eu, por exemplo, tenho unha persoa na casa que, bueno, ten problemas de respiración crónica, e temos que ir bastante ao hospital, pasa por urxencias, e sempre vexo moita das vosas faixas, cartéis, non? Pois un pouco explicando por que urxencia está saturada. Vos sentides respaldo, ou sentíades un respaldo antes de comenzar esta pandemia da xente? Ou pasaban das vosas reivindicacións? A ver como digo, sin que sone moi mal. O respaldo de Sofá e WhatsApp sí que o temos habitualmente, que é o máis cómodo. Nas movilizacións que facíamos, é verdade que hai xente que non tiña que ver con nosco, que tamén acudía. Vamos, estaremos eternamente agradecidos, porque incluso antes de que fixese falta unha hostia de realidade como esta, si sabían que se estamos traballando baixo mínimos, evidentemente nadie esperaba unha pandemia así, isto fora de calquera cosa, pero cando foron acontecimentos como atentados ou como o do Albia, sempre dependemos da boa vontade das compañeiras que renuncian ás vacacións, aos días libres, e facémolo encantadas, pero insisto, non podemos dependendo da boa vontade da xente. E volvendo ao que me comentabas, eu non, a verdade é que somos as enfermeiras, creo que os profesionais sanitarios do sistema español, pero concretamente do galego, somos, en xeral, estamos moi ben valoradas. Pero, insisto, estamos moi ben valoradas cando preguntan, pero no momento no que hai que facer movilizacións que son polos nosos dereitos laborais, pero tamén son pola saúde, pola sanidade pública para todos e de calidade, sí que se botan falta a veces un poquinho máis de movilización da sociedade, que eu son optimista, esperemos que a continuación de todo isto, esos aplausos das 8 da tarde se convirtan en algo máis, nos deamos conta do importante que a sanidade pública e a investigación e os traballadores dos servizos primarios, moitos máis, pero neste caso concreto que nos atañe, o importante que defender a sanidade. Escoitasme? Sí. Sí, eu escoitote, sí. Cortouse un momentiño. Eu ia che comentar, como persoa que acude ao hospital, que preocupame moitísimo que moitas veces, preocupame por interés persoal de sair ben do hospital e mellor do que entrei, de que ao mellor pasetes 24 horas en dormir, ali, despois de xa vir cansas, eu creo que ao final é a responsabilidade de todas e todos que vos esteades ben, porque se vos non tedes unha boa vida, unha vida normal e estable, que nimos a ser os perxudicados, somos todas as persoas que vayamos ao hospital. Evidentemente, é que ao final, nos, evidentemente, como a calquera traballador, calquera traballadora, o que queremos é ter unhas boas condicións para poder facer a nosa vida. Pero cando os traballadores traballan tan cerca dos pacientes, como somos nós, que tanto igual que as técnicos de coidados, os auxiliares de enfermería, os celadores, pois somos os que máis encima estamos dos pacientes. Lóxicamente, se nós temos unhas boas condicións laborais, boas, insisto, non se trata de cartos, sino simplemente de horarios razonables, de chamadas, de turnos, que non se san maratonía, non por horas, que efectivamente, por exemplo, as enfermeiras, salvo nas guardias de PAC, normalmente non facemos, en Galiza, polo menos, non facemos turnos de 24 horas ou de 12 horas que se fan en outros sitios, na maioría dos lugares. Pero xa non é
as horas, senón a carga de traballo que temos durante esas horas. É dicir, facer unha noite de 10 horas no Servizo de Urxentes da Coruña, que probablemente, bueno, xunto con Vigo, pero bueno, igual en Vigo está máis repartido, a ver máis con Povisa e todo este tema, pero na Coruña é un dos lugares onde máis afluencia hai de pacientes. Entonces, chegar a 6, a 7, a 8 da mañán sin parar nin un solo minuto, evidentemente o paciente que se xa atendido a esa hora, sabendo que o mellor o día seguinte va a ser que estar pendiente do teléfono, que esa é outra, mellor eu se eu podes sair unha noite, estar pendiente do teléfono o día seguinte, porque me teñen que chamar, porque se quero traballar necesito coller ese teléfono, non vai ser para ese día porque efectivamente despois da noite non traballamos, pero para o día seguinte máis teño que estar pendiente do teléfono, despois dunha noite de 10 horas traballando no servizo como urxencias, pero vale calquer outro, pois tens que estar pendiente do teléfono, eso non é maneira de que despois eu poida ir ao 100% a traballar. Xa non digo facer a miña vida, sei que eso por suposto que tamén, pero evidentemente as nosas condicións laborais repercuten moito. Está máis que demostrado que un bo ratio de enfermeiras nas unidades de hospitalización, en as UCIs, disminúe a mortalidade, porque pode, porque somos, non somos nin máis nin menos que os médicos, evidentemente, pero os médicos, efectivamente, pasan o seu tratamento, pero quen ve as pequenas variacións son as que están a pé de cama, non os familiares, etc. Se nós non estamos ao 100%, non vamos a poder ver esas variacións. A marxe do que falaba anteriormente, de si eu estou un día na UCI, que eu espero ir pouco a UCI, porque, por exemplo, compañeras que controlan un montón, eu non controlo moito, pero me ten tocado ir a traballar a UCI. Estás con todos os sentidos postos, pero un agotamiento mental, porque non é a túa especialidade, non é o que dominas mellor, que, lóxicamente, despois chegas reventado, e o día seguinte tens que volver outra vez, ou mellor a outro sitio. Para atender ben aos pacientes necesitamos unha continuidade de cuidados. Se eu, para coñecer ben a un paciente, necesito verlo hoxe, mañán, pasado, insisto, teñen que ser excepciones moi contadas eses contratos de días, porque en xeral sabemos que se poden facer, porque a poboación o require. O sea, unha boa atención sanitaria, pacientes crónicos, pacientes graves, o pacientes leves, da igual, requiren que a sanidade mire por eles, non solamente números. Non somos números, e os pacientes tampouco poden ser só números. Preguntaban antes polos comentarios se ao final conseguirades a extra por acumular un número de horas. Como, perdón? Se preguntaban polos comentarios, non sei se é verdade ou se ao final unha das reivindicacións era conseguir un extra por aumentar o número de horas. Bueno, non sei, isto creo que dependerá un pouco máis de cada xerencia, de cada supervisión, a nos non nos constancia de que nos vayan pagar máis, nin tampouco queremos. Isto vou falar por mí personalmente, efectivamente falei con algúas compañeiras máis algúas compañeiras máis de eventuais en loitas, non me saía. Opinan o mesmo. Nós non queremos que nos paguen máis por estar traballando agora máis horas. Evidentemente, o mellor, estas horas o cómputo anual pois nos permiten pedir un día ao final. Nin queremos que nos paguen máis por estar traballando co COVID. Traballamos moitas veces con outras enfermedades igual ou peores. Evidentemente, non unha situación de presión como esta, non é comparable. Pero o que queremos é que se contrate máis para que nos podamos dar unha mellor atención. Se nun sitio que o mínimo son dous, se sempre temos dous, estamos traballando sempre co mínimo. Eu non quero que me paguen máis por traballar con ese mínimo, deixar os fígados ali. Eu quero poder dar o 100% no meu traballo, pero que estea máis repartido, que as compañeiras, en vez de levar 10 pacientes, podamos levar 7, desa maneira se faga unha mellor atención. De momento non temos ninguna noticia de que nos vayan pagar as horas extras. Eu as horas extras que fixen estes días pois as meterán no cómputo a final de ano, pero desde logo se pode decir que non as vou cobrar. Incluso ainda que me den opción, preferiría cambiarlo por algún día libre, pero eso non é o caso persoal. Pero creo que non está tampouco o tema como para pagarnos horas extras ou, como decía o señor Casado, que non paguemos os impostos, que non paguemos non nos reteña o IRPF. Mire, aquí para funcionar cos servizos públicos temos que aportar todos. E nos estamos encantados
de aportar. Esas son medidas demagóxicas que é pan para hoxe e fame para mañan. O que queremos é un coidado continuo da sanidade pública. Vou che pasar unhas preguntas que mandaron para, bueno, por curiosidade. Supoño que por as que estuve lendo son compañeiras que do, bueno, da profesión. Que pensas que vai pasar con todos os eventuais este verán? Para empezar, habería que saber que chamamos verán. Porque, claro, no so verán sempre no momento no que traballamos máis, xuño, xullo, agosto, setembro, os bloques de verán, todo isto. Non sei como se vai estruturar. De momento, as vacacións de xuño non se podían coller. Entón, é bastante complicado. Eu penso que, como de todas formas, non sei se se moverá ese bloque de vacación, se incluirá outubro ou se fará de outra maneira, pero penso que evidentemente non haberá moito cambio. Ao final, a xente fixa terá que coller as súas vacacións igual, os eventuais acabaremos cubrindo exactamente como facemos sempre. Espero e creo que non haberá cambio na maneira de proceder, o que pasa que as datas sí que non o teño moi claro, porque con todo este momento de pandemia mundial, pois non é o momento máis adecuado ou mellor para pensar en que as vacacións empezan en xuño, pero no momento no que sexan, que en algún momento serán, evidentemente, os compañeros eventuais, como sempre, terán que ir sacar as castañas do lume para que os fixos poidan coller as súas vacacións. Pregúntache tamén por aquí, crees que despois desta crise sanitaria as especialidades de enfermería collerán máis forza? Estaría moi ben. Eu, no meu caso personal, teño o pendiente sacar unha especialidade de enfermería familiar e comunitaria. Considero que as especialidades son o futuro. Un pouquinho na mesma liña do que falaba contigo anteriormente, de que unha UCI non controlo, pero igual podo ir para UCI mañán, para farmacia, pasado para outro sitio. Sí que hai servicios que teñen que entender a especialización. Non sei se no modelo actual que temos o EIR, é un debate moito máis complicado. O EIR que é un similar ao MIR, bueno, según Feijóo, é o MIR de enfermería, pero bueno, chamase EIR, igual que o FIR, hai outros, pois penso que sí. Non sei se sairá, pero deberían. Especialmente especialidades como o mellor urxencias, as UCIs, reforzar as especialidades de atención primaria, de pediatría. Ao final, igual que un cardiólogo, sei que sempre poñemos o mesmo exemplo, pero igual que un cardiólogo non opera unha rodilla, un xeonllo, nos tampouco deberíamos de valer para todo. Valemos para todo, temos esa formación, pero efectivamente, se nos pues podemos especializar un poquinho máis, esa formación será máis integral, será mellor. En un momento como este, o mellor sí que alguén se ilumina a bombilla e di, bueno, pois igual sí que é importante que as enfermeiras controlen moito de UCI. Igual non fan falta tantos respiradores, que tamén como a xente que os saiba manexar, que os respiradores, ventiladores solos non funcionan. Espero que sí. Preguntan por aquí un estudante. Perdón, esa é outra pregunta. É verdade que se lle pode dar a volta a mascarilla ou a máscara que para protexer de fora para dentro? A mascarilla quirúrxica. Eso é un bulo que saiu cando empezou todo este tema. Se decía, se poñemos a mascarilla cirúrxica, como sempre, o que comentaba anteriormente, nos non contaxiamos, e se a poñemos ao revés, non nos contaxian. Se a ti che parece un pouquinho estrano, efectivamente, é que non ten nin pés nin cabeza. O que sí, que as mascarillas cirúrxicas, a poñas do dereito ou do revés, fan exactamente a mesma función. É dicir, evitan que as nosas miasmas, por así decirlo, pois infecten os demais, pero non fan unha función diferente, por moito que deamos a volta, porque é como se lle dou unha volta a un vaso, volve a entrar a agua no vaso. Non funciona así. Pois aí vai unha pregunta por aí, o sea, gusta má pregunta, porque eu vin algún incluso como disfrazado de publicación científica no que decía efectivamente se dá a volta, non, máis que comprobado que non ten nada que ver. E seguindo un pouco cas máscaras, tedes en farmacia as máscaras adecuadas para a preparación de algúns tratamentos, creo que significa iso. Pois mira, isto comentaba anteriormente, temos que reutilizarlas, igual que as nosas compañeiras, unhas máscaras que deberían ser para utilizar un só turno en unha súa quenda, teñen que utilizalos en tres ou catro
en 3 ou 4 turnos, pois nos vas basicamente igual. Evidentemente, desta maneira, o porcentaxe de efectividade, que pode ser do 99, 97, 95%, a medida que se vai empregando, vai tendo menos efectividade. Mellor que nada, home, mellor que nada, sí, pero volvemos ao mesmo. Un dos principais problemas que nos estamos enfrentando é a falta de material. Preguntan así por los comentarios, fixo unha máscara de tela, pero non sei que filtro poñerlle. Alguna recomendación para unha máscara caseira? É que o tema dos filtros e das mascarillas caseiras non sei ata que punto ten efectividade. Habería que estudiarlo moito, penso que non. Estas mascarillas de tela que está facendo moita xente con varias capas, todo iso poden chegar a ter, hai algunhas que investigando en internet sí que se pode comprobar, incluso se poden comprar, que son con motivos así de buzos, frikis e tal, un pouco, es que vamos a acabar usando cando empezamos a sair á rúa, probablemente. Esas mascarillas sí que teñen unha equivalencia máis ou menos similar a unha mascarilla cirúrxica, es decir, non teñen un filtro, pero sí evitan que traspasar a nosa humidade, as nosas, o virus para fora, digamos. Pero sería simplemente para evitar iso. Entonces, máis que poñerlle un filtro, que iso é algo máis complicado, porque disque, a verdade é que isto non o sei, disque un filtro dunha cafetera ou da aspiradora, eu non me fiaría moito de esas mascarillas, a verdade. Agora, estas mascarillas con varias capas de tela, efectivamente, poden servir para evitar contagiar, o mismo que as mascarillas cirúrxicas. Agora sí, a pregunta dun estudante. Que recomendación se darías a un estudante de enfermaría durante o estudo da carreira? Pois que o pase fenomenal, que despois veñen as pandemias e hai que palear, ¿no? Moitísimo no hospital. No, a ver, a recomendación, empaparse de coñecementos e arrimarse sobre todo a xente que quere ensinar. Penso que é moi sinxelo isto de decir, pero despois a hora de traballar con compañeiros, pois sí que ves que non todo o mundo lle gusta ter alumnos de enfermaría ao seu lado. Ahora, o que lle gusta moito. Eu me apunto dentro dos que me gusta. De feito, a docencia me parece unha parte fundamental da enfermaría, pero sí que, sobre todo nas prácticas, evidentemente os profesores teóricos te tocan os que te tocan como en calquera carreira, pero nas prácticas intentar arrimarse sempre a xente que ten máis ganas de ensinar, porque é o que máis vai aportar. Todos coñecemos a típica compañeira medio bruxa que coa que chegamos en primeiro de carreira con 17, 18 anos, aí me dá medo, e ao mellor esa compañeira é a que mellor ensina. O máis importante é eso, fijarse quen ten ganas de ensinar. Unha pregunta que creo que é bastante importante. Como crees que se conseguirá despertar o sentimento de loita no resto de compañeiros? Hombre, si esta pandemia e todas as dificultades que estamos atopando, sobre todo para conseguir material, ver que, no noso caso Sergas, pero podría ser aplicado a todo o Estado, pero bueno, neste caso imos falar dos Sergas, e que o Sergas intenta seguir meténdonola doblada con isto que falábamos anteriormente de anular os contratos e todo isto. Se iso non nos chega para despertar, sinceramente, só nos queda o meteorito, porque moito máis do que está pasando agora mesmo é complicado. E penso que, insisto, igual que son optimista, pero con precaución con respecto ao resto das sociedades, e que creo que as compañeiras nos estamos dando conta en xeral do importante que é reivindicar a sanidade pública, a sanidade para todos. Bueno, neste caso se eventuais, pero creo que valería para todos. Se non pasa agora, eu xa penso que non pasa. Onte estivo a investigadora María Mayán, estivo falando un pouco pois como é a vida nun laboratorio, que especialidades están tocando. Deixou unha pregunta para a persoa que viña hoxe, vou xa dicir, que o que levas aprendido de toda esta, ela dicía o confinamento, a cuarentena, pero bueno, desta situación, no teu caso. O que aprendín é que si xa tiña moi bo concepto das miñas compañeiras,
especialmente as compañeiras como que traballan na UCI, primeiro, porque sempre as admirei moito, porque a min non me gusta, me parece un traballo dificilísimo, super técnico, pero se sempre admirei as compañeiras agora moitísimo máis, porque igual que estamos atopando moitísimas dificultades, o compañerismo que estamos a ver no hospital estes días, non só coas demais enfermeiras, coas demais categorías, se son sanitarias ou non sanitarias, iso é o que me quedo. Esa maneira de que nun momento dado todos eliminamos as nosas reticencias, as nosas, incluso en moitos casos, os nosos ideais políticos, e nos ponemos a traballar todos a unha, porque é o fundamental, é o que hai que facer agora. Volvemos ao mesmo, saber a momento para protestar, saber a momento para que o compañeiro ou a compañeira que cheque regular, pois xa dirás noutro momento. A sensación de traballar como equipo en todo o hospital, a verdade é que é unha cousa que me levo e que me reconforta e me reconcilia un pouquiño máis coa miña profesión. Eso é o principal. Despois, bueno, na casa, pois, a verdade é que os veciños. Teño que mandarle un saúdo aos meus veciños. Eu, sinceramente, hai veces que xa non me apetece sair a aplaudir as 8 porque ao final tens que traballar todos os días, tens que estar todos os días en funcionamento con isto, ves que te poñen a zancadilla, pois un pouco que estamos falando, pero que os meus veciños me pregunten, me digan Jolín, como vades, que necesitades algo, pois simplemente saindo a aplaudir as fiestras e tal, pois iso é unha cosa que tamén me levarei sempre. Ojalá poida sair a rúa pronto e pegarlle unha aperta a cada un dos meus veciños un por un, porque, bueno, porque se están portando fenomenal. Eu, bueno, decía a todos os veciños e veciñas estes que se dedican a pintar coches de profesionais sanitarios, a poñer cartéis indecentes, que daden as casas aínda con máis seguridade, non saiades, porque o virus pode estar nos corredores. Non saiades, por favor. Todavía non é seguro, non saiades, porque eu sigo sendo enfermeira ou médico, ou que se e sigo ponendo contagiar. Que é unha cosa moi graciosa. Eso agora co COVID está moi de moda, pero atendemos a pacientes infecciosos con enfermidades como mínimo tan, moitas veces, tan importantes como a COVID, simplemente que non desta maneira de epidemia, pero diarreas, fastidiadas, bueno, un montón de cosas, non me vou poñer aquí a detallar, sobre todo pola xente que poida estar vendo vídeo que non se sanitaria e por ti, para non metervos en, pero son cosas que é parte do noso traballo, é tomamos as mesmas precaucións agora que antes. Evidentemente, agora, ser un vídeo moi contagioso, non ter as precaucións adecuadas, evidentemente nos estamos inventando un pouco máis, pero sí que podo falar polas compañeiras que notaron o primeiro síntoma, e o primeiro síntoma, toser dúas veces seguidas, chamaron ao servizo de preventiva, se foron para casa, tomaron as súas medidas. Moitísimas das minhas compañeiras están a vivir, se teñen oportunidades separadas das súas parellas, separadas incluso dos seus fillos, que ter que aguantar esas cousas, afortunadamente, insisto, no meu caso, pero ter que aguantar esas cousas na túa casa cando ti estás facendo auténticos números para non arrimarte ao resto da xente da casa, ten que ser bastante fastidiado, a verdade. Dixarías unha pregunta á persoa que veña mañá? Que lle preguntarías? Non sabemos aínda quen é, xa se desvelará, pero que lle preguntarías? Vamos a ver, que lle podemos preguntar á persoa que ven mañá? A persoa que... Pois mira, vou tirar un boquiño para casa. Se na próxima manifestación que haxa para defender a sanidade pública, se esa persona considera que é importante estar ali, e vai estar ali. É boa pregunta. Vale. Pois mañá xa farei. Mañá, non será as 8:30, será as 12, por petición desta persoa, por temas de axenda non podía. Pero bueno, mañá ás 12 haberá outro en directo. Nada, único dicirche que moitísimas grazas por traer as vosas reivindicacións e a túa experiencia como iso, unha profesional da sanidade que está vivindo esta pandemia de primeira vista, e sobre todo solidariedade con profesionais, non agora, senón sempre, que vos traten como profesionais, como a calquera profesión, que todos temos dereito a unha vida digna e iso, normal, que non se pide nada do outro mundo, creo.
Exactamente, que ese é o tema. Non pedimos nada do outro mundo, nin queremos máis vacacións, nin cobrar máis. Simplemente ter os dereitos que ten calquer traballador, sobre todo porque sabemos que hai posibilidades. Se todas as plantillas estuveran supercubertas, enteiras, sobre ese xente, lóxicamente nós non pediríamos isto, pero sabemos que se pode cubrir máis, sabemos que falta xente, sabemos que houve recortes, simplemente queremos que, cuidándonos a nós, poidamos cuidar os demais. Ao final é o noso lema, coida quen te coida. Moitísimas gracias pola oportunidade tamén de playarme aquí. A vos, xa avisarás cando se esa próxima mani reivindicación que paredes, se anunciamos tamén por aquí para que todo mundo saiba. E iso, mil grazas por falar con nós, mil grazas a toda a xente que nos estivo seguindo ata agora. Nada, que isto acabe pronto, creo eu, que todos acabemos sans despois desta pandemia, sobre todo. Oxalá, oxalá. Venga, no, hasta luego, chao.